Adiós ríos, adiós fontes, adiós regatos pequenos, adiós vista dos meus ollos, non sei cando nos veremos. Rosalía de Castro. Naceu en Santiago de Compostela. Vivía unha tía de Castaño. Aí, a ela, aí, en galego. As cousas hermosas que lle contaban. Miña Santiña, miña Santasa. Miña cariña de calabaza. Heino prestarvos os pendientes. Heino prestarvos o meu collar. Heino prestarcho Cara bonita. Si me aprendes a puntear. En outoño aprendeu a coñecer as árbores e as flores. Porque Rosalía andaba polos camiños e polos prados. E mollábase coa chuvia que escondíase na brétema. E bebían nos pozos. E escoitaba os paxaros, os grilos, o moucho, o vento, as campás. E seguro que xogou cas bonecas de millo. Tamén viu traballar a xente e soubo que os homes tiñan que emigrar. E que as mulleres quedaban soas cos meniños e as meniñas, pasando moitos traballos. Por iso escribiu despois. Este baixa que baixe todos, todos se van. Galicia, si non ves plena, que te poidan traballar. Tes en cambio orfos e orfas e campo de soledad. E nais que non teñen fillos, e fillos que non teñen pais. E como en outoño a xente tamén cantaba, Rosalía aprendeu alí moitos cantares. Has de cantar que che hei de dar zonchos. Has de cantar que che hei de dar moitos. Adiós ríos, adiós montes, adiós regatos pequenos. Adiós vistas dos meus ollos, non sei cando nos veremos. Eu ben vin estar o moucho enriba daquel penedo. Non che teño medo, moucho, moucho, non che teño medo. Aquelas paisaxes e aqueles cantares íanlle axudar a ser poeta. Xa con súa nai viviu en Padrón e en Santiago de Compostela. A súa vida desde aquela foi moi diferente. Ía á escola. Debuxaba e pintaba. Tocaba a guitarra, a arpa, a flauta e o piano. Representaba obras de teatro. Lía moito e escribía moi ben. E por iso axiña soubo contar historias e facer poemas. Porque Rosalía foi unha grande escritora. Teño tres pitas brancas e un galo negro. Que han de poñer bos ovos co ando do tempo. E hei de vender os caros polo chaneiro. E hei de xuntar os cartos para un mantelo. Aos 19 anos marchou a Madrid. Alí coñeceu escritores importantes como Manuel Murguía, co que casou. Tiveron sete fillos, dos que se criaron cinco: Alexandra, Aura, Amara, Ovidio e Gala. Murguía animouna a escribir cantares galegos, un libro moi importante para a nosa lingua e a nosa literatura. Recordando a publicación deste libro, celébrase cada 17 de maio o Día das Letras Galegas. Cantarte ei Galicia teus dulces cantares. Que así mo pediron na beira do mare. Cantarte ei Galicia na lengua galega. Consolo dos males, alivio das penas. Mimosa, suave, sentida, queixosa. Encanta, se ríe, conmove, se chora. Rosalía. familia tiveron moi pouco apoio. Cambiaron moito de fogar e percorreron moitas terras diferentes da nosa. Ela non se a facía en ningún lado como en Galicia. Unha tarde alá en Castilla brillaba o sol cal decote, naqueles desertos brilla. Rosalía doíase nos versos que compoñía para un novo libro. Este novo libro falaba da dor dos que tiñan que marchar, como lle pasaba a ela cos seus. Foi a Pascua en Xoita. Choveu en San Xoán. A Galicia fame logo chegará. Con melancolía miran para o mar. Os que noutras terras teñen que buscar pan. E das mulleres que quedaban sen os seus homes e ás veces non volvían saber deles. Tecín soía a miña tea. Sembrei soia ao meu lagal. Soia vou por leña ao monte. Soia vexo arder no lar. E xuntando todos estes poemas, publicou Follas Novas. Este é un libro moi variado. Fala das penas escondidas no seu corazón. E das inxustizas que se facían cos pobres. E da emigración. E de cousas da terra contadas con moito humor. Rosalía referíase tamén moitas veces ás nenas e aos nenos. Pola silveira errante vexo unha meniña orfa que triste vai marmurando. Ñá Virxe, quen rosa fora? Por que queres ser rosa, nena? Lle preguntei cariñosa. E ela contesta sonrindo, porque non ten fan as rosas. Rosalía tamén escribiu outros grandes libros de poemas en castelán, En las orillas del Sar. En mi pequeño huerto. Brilla la sonrosada margarita. Tan fecunda y humilde. Como agreste e sencilla. Rosalía pasou os últimos anos da súa vida na casa de Matanza, en Padrón, unha casa museo que ahora visita moita xente. Está enterrada en Santiago de Compostela, no Panteón de Galegos Ilustres de San Domingos de Bonaval. Rosalía quíxolle moito a Galicia e Galicia quérelle moito a Rosalía. Lugar máis hermoso non houbo na terra. Que aquel que eu miraba, que aquel que me dera. Lugar máis hermoso que o mundo no achará. Que aquel de Galicia, Galicia encantada. Galicia florida, cal ela ninguna. De flores cuberta, cuberta de espumas. Pero tamén é querida e coñecida en todo o mundo. Os seus poemas están traducidos a moitas linguas. Feliz día de Rosalía!